Llevar a los niños al cole en Monte Dos Postes en coche puede ser una pesadilla. Y más porque en este último mes la policía local está haciendo acto de presencia en la zona todas las mañanas y no para regular el tráfico, sino para multar a los vehículos mal aparcados. Desde el AMPA del centro aseguran que las familias viven angustiadas y piden más plazas de aparcamiento habilitadas en la zona. La verdad es que estamos viviendo una situación de angustia porque alderguerse todos los días por la mañana pensando en dónde dejar el coche 5 o 10 minutos para llevar los nenos y las nenas al colegio para nosotros es una situación insostible, es mucha presión porque los pais y las nais ciertamente pues estamos un poco, en este caso, enfadados. Porque nos ademais o que defendemos é que se regule o tráfico, defendemos que as nais e os pais sexamos respetuosos con todas as normas e co tráfico, pero tamén temos claro que nos non creamos ningún problema de tráfico, de seguridade viaria, nin de seguridade cos peóns. O que pedimos á Policía Municipal e ao Concello é que en todo caso veñan para asegurar esa seguridade viaria para os peóns, incluso para que nenas e nenos podan vir andando, porque hai cruces que son perigosos e que as nais e os pais non mandan os nenos andando por esa perigosidade. Non lle pedimos que nos veñan a sancionar todos os días porque se non temos outra opción, nos en algún sitio temos que deixar o coche para levar os nenos e as nenas ao colexio. Non estamos falando de outro tipo de uso, senón é simplemente 10 minutos para poder deixar as nenas e os nenos no colexio. Constanos que multaron a varios. Bueno, é certo que con esa presión conseguiron que xa ninguén prácticamente deixe o coche aparcado encima da beira rúa, pero claro, con situacións que tens que chegar ao cole media hora antes para buscar un sitio onde aparcar e traer o neno ao colexio e en ocasións onde non se permiten nin parar dous minutos para baixar o neno e que vai andando. Non? Ante la inacción del goberno local, a propia AMPA del centro iniciou contactos con el centro comercial Las Cancelas para que abra su aparcamiento exterior antes e así las familias puedan dejar allí sus coches. Xa fai hai tempo que nos, unha das propostas que fixemos ao Concello foi a posibilidade de que chegaran un acordo de colaboración co Centro Comercial Las Cancelas para que aperturaran o parking exterior antes das 9 da mañán. Eso solventaríanos unha parte do problema, sobre todo a esa hora, porque entre as plazas que hai reservadas para nós para poder deixar o coche e as dese parking exterior creemos que sería suficiente para poder, polo menos, solucionar o problema ás 9 da mañán. Creemos que é o Concello que ten que mediar co Centro Comercial Las Cancelas, mas, bueno, a falta desa iniciativa, tomámola nós e xa nos reunimos esta semana co Centro Comercial. A priori, teñen boas intencións, mas teñen que analizalo, estudalo e tomar a decisión na súa central. Bueno, despois xa nos dirán que resultado tiveron. Cirque du Soleil vuelve a Coruña y os invita a sumergiros en un mundo de fantasía que os maravillará. OVO, de Cirque du Soleil, patrocinador oficial Skoda, estará en el Coliseum del 21 al 30 de diciembre. Entradas a la venta en Live Nation, Ticketmaster y puntos de venta habituales. Emocionate con OVO, de Cirque du Soleil.